A vaga de roubos que dende hai varias semanas asola a Ribeira, non só en estabelecementos comerciais e hostaleiros, senón tamén en vivendas, está a xerar certa alarma social entre os comerciantes e tamén entre a veciñanza. Ante esta situación, o BNG da localidade pide ao equipo de goberno que reforce as medidas de seguridade para tratar de atallar esta situación e que non vai a máis. Propoñen a adopción dunha serie de medidas, como a convocatoria da Xunta de Seguridade Local. Tamén demandan a necesidade de incrementar a presenza das forzas de seguridade nas rúas. Pedimos dúas cousas. Primeiro, que se reúna a Xunta de Seguridade Local para tomar medidas efectivas. E segundo, que o Concello de Ribeira tome a iniciativa dunha vez e que coordine as policías local e a Policía Nacional para facer, por exemplo, poñerse de acordo a hora das patrullas, facer máis patrullas nocturnas, en fin, que se vexa e que haxa algo efectivo para evitar esta vaga de robos e de inseguridade que está, pois, en fin, asolando a nosa cidade. Nós vemos que o señor Ruiz, o alcalde de Ribeira, ten unha inacción total. Non lle vemos ningunha preocupación, nin anunciou ningunha medida, e como todos sabemos, un día sí e outro tamén, pois un día lle reventan a un comerciante o escaparate, outro día entran no establecemento hosteleiro en Bando Río, outro día pois en outro lado.